Ola, sou Samuel Grela, de terceiro B, e neste pequeno vídeo vou vos a falar um pouco do livro A Ermida do Diaño, e do seu autor Xelucho Abella Chouciño. O autor do livro A Ermida do Diaño é Xelucho Abella Chouciño. Xelucho naceu en Malpica o 19 de xuño de 1945. Actualmente ten 78 anos. Xelucho é teólogo, político e escritor. Este escritor estudou en Madrid e en Salamanca. Xelucho escribiu 5 libros, todos do xénero da literatura infantil e xuvenil. O primeiro, A Cidade Maldita, publicouno en 1991, e o último, Fuxiron por Mar, en 2017. O libro A Ermida do Diaño publicouno en 1998. O libro A Ermida do Diaño é contado en primeira persoa por un viaxeiro da cidade, que vai a unha aldea que está preto do mar. Nesta aldea había unha taberna, a que acudiu este home. Alí escoitou falar dunha ermida, a que lle chamaban a Ermida do Diaño. Este home preguntoulle a varias persoas por esta ermida, pero ninguén lle quería dicir nada desa ermida. Alí a xente era moi desconfiada, xa que eran tempos da Guerra Civil. Que misterio agocharía a Ermida do Diaño? Non vos lo digo, porque senón desvelo-vos o final da historia. No libro aparecen moitos personaxes, como son o viaxeiro, Toxo Manso, o propietario do bar, a camarera do bar, o cura. Toxo Manso é un home que estaba seguido na taberna da aldea, borracho. E o cura é a única persona que lle axudou ao viaxeiro a descubrir o misterio da ermida. O meu personaxe preferido foi o viaxeiro, e o que menos me gustou foi Toxo Manso. A verdade é que este libro non me gustou moito, e non sei porqué, foi moi difícil de entender. A parte, hai moitas palabras deste libro que non entendín. Espero que vos gustara o vídeo. Adeus.